cauces de comunicación, existen moitas reunións bilaterales, universidades, conselleiro, consellería, sin lugar a dúbidas. Outra cousa que coincidan, pero presentado para solicitar unha reunión, pois certamente non nos parece moi de recibo, como tampouco, e aparte vostede o dixo, señora Pontón, ou perdón, señora Burgo, fara vostede convocado urxentemente. Vostede plantexa isto en xullo, estamos xa rematando o ano, co cual moi urxente non debía ser o que vostede plantexa, non? Pero, bueno, dito isto, entrando xa no fondo do asunto, nós entendemos que o que se está plantexando, o que se coñece hasta o momento, porque o decreto vostede sabe que está sin aprobar, o que plantexa fundamentalmente era a maior autonomía ás universidades. E me vou explicar. Vostede sabe, como a min, que no ano 2007 a ministra Cabrera, unha ministra socialista, plantexou un decreto en pleno proceso de adaptación a Bolonia, na cual fixa o que se denomina 4+1, é dicir, 4 anos para o título de grado e un ano para o máster. Outros países europeos, por exemplo Francia, fai o 3+2. E outros países europeos, como Alemania ou Inglaterra, o Reino Unido, e moitos dos países que citou o señor Vázquez, conviven sin ningún problema o doble sistema, 4+1 e 3+2. Son as universidades que, en función da súa autonomía e da súa estrategia universitaria, plantexan un sistema ou outro. Que plantexa o decreto? O decreto que plantexa é que haya esa posibilidad que as universidades teñan máis autonomía para poder optar por un sistema ou por outro. Obviamente, nós tamén, desde o punto de vista político, nós tamén apostamos porque as universidades galegas, faltaría máis, no ámbito da súa autonomía, evalúen a oportunidade ou non de modificar esta estrutura. Porque vostede sabe que, ata o momento, en ningún momento se dixo que este decreto era un decreto impositivo, senón un decreto voluntarista. As universidades podrán optar por un sistema ou por outro, porque iso non é ningunha ocurrencia, señora Burgo, non é ningunha ocurrencia. E si é un cambio sustancial, un cambio importante, aí concordamos. E pode ser moi importante para as universidades, e tamén para o alumnado. As universidades porque van ter unha autonomía que se lle sustraeu no ano 2007, e que as vai homologar cas súas universidades do seu entorno. E para o alumnado, porque a mellor algún alumno prefiere ter un título de grado e non facer a especialización e entrar no mercado de traballo con menos anos, co cual vai ser moi positivo tamén para os alumnos que van ter maior liberdade de elección. Obviamente, nós tamén coñecemos, señora Burgo, coñecemos o informe da CRUE, e tamén lle digo unha cousa, se as universidades entenden que isto é negativo, estou seguro que ningunha universidade modificará a duración das súas carreiras. Seguro. Porque, insisto, o decreto, como vostede sabe, non impón absolutamente nada. É máis, non pode impoñer absolutamente nada, porque a autonomía universitaria fixa que a propia estructura en duración temporal dos seus cursos, das súas carreiras, a fai era mesma. Quen propón os novos títulos ou modifica os títulos existentes é a universidade. O decreto, ata o que se coñece, o que fai é abrir a posibilidade que se algunha universidade quere modificado o faga. Non coarta a liberdade nin a autonomía das universidades. Creo que iso é moi importante, porque iso nos vai a permitir subsanar un problema que existe en España e que ten a Universidade Española dende o ano 2007 e que non plantexa en ningún momento imposición do cambio estructural das carreiras. Vai ser voluntario. E é voluntario porque non queda outro remedio. Co cual, a partir de aí, eu non sei por que vostedes, sabendo que isto é voluntario, se obcecan en generar un problema onde non existe. Se vostedes creen que é tan malo, e se as universidades creen que é tan malo, seguramente o tempo lle dará a razón. E este decreto non será efectivo. E seguramente ninguna universidade optará por o 3+2. Agora, o que se fai este decreto é restaurar a autonomía universitaria para organizar os seus cursos, porque co decreto de 2007 non era posible e todas as universidades tiveron que ir por o 4+1.
Por exemplo, o 4+1 o hai fundamentalmente en Estados Unidos, como dicía o señor Vázquez, en Estados Unidos hai 4+1, e fundamentalmente nos países do este europeo, Azerbaiyán, Ucrania, Armenia, etc. E os países como Francia, 3+2, Alemania, Inglaterra e outros convivo 3+2 co 4+1, co cual nos estamos homologando aos países do noso entorno aos cuales nos queremos parecer. E insisto, o decreto fixa que é voluntario, porque non pode ser de outra maneira, que as universidades que son quen poden plantexar a estructura dos seus cursos opten por un 3+2 ou se manteñan no 4+1. E se, como dixe vostede, é tan malo, pois mire, seguramente o decreto este se quedará en águas de borrajas, pero en todo caso o que se fai é restaurar a posibilidade ou plantexar a posibilidade de que as universidades poidan optar con total libertad e en base á súa estrategia universitaria e á súa autonomía universitaria optar polo 4+1 ou optar polo 3+2. Nada máis e disculpe, señor presidente.